Moi boas a todos e a todas. Antes de nada, dádevos un forte aplauso, por favor. Benvidos a esta maravillosa tarde, que nos diría que en Galicia íbamos decir maravillosa e tarde, na mesma frase, non? Chuviosa. Moitas veces a chuvia nos fai falta e agora máis ca nunca. Estamos de celebración, e voume atrever a dicir, Galicia, porque Galicia é unha terra creadora. Galicia é unha terra nosa. Galicia é unha terra de costumes. Galicia é unha terra de arrugas, de loitadores e de loitadoras. E por algo se empeza. E se empeza pola xuventude, e se empeza pola creación. E hoxe celebramos Xuventude Crea 2017. Dúas palabras fundamentais para chegar de aquí ao fin do mundo. Quería darvos as gracias a todos e a todas por estar presentes, darlle grazas ao xurado porque non lle foi fácil seleccionar todos os proxectos que hoxe ides ver aquí premiados. Moitísimas gracias ás autoridades por estar hoxe aquí presentes e por apoiar a xuventude, a acompañarnos para chegar a bo porto nestes proxectos. Moitísimas grazas tamén a todos os técnicos e a todas as persoas que hoxe nos acompañan. Ben, este proxecto, este programa está levado a cabo pola Consellería de Política Social a través da Dirección Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado. Vouvos dar primeiro os números desta edición 2017 de Xuventude Crea. 300 mozos e mozas participaron, 299 proxectos, 65 premiados, 12 especialidades, artes plásticas, banda deseñada, poesía, música, grafiti, moda, relato breve, diseño de xoias, teatro e videocreación. Trátase de 299 proxectos e 50 foron os premiados, 50 proxectos e 65 persoas. E agora aquí hai outros datos que seguramente que algúns e algunhas de vos lles interesan máis, que é o diñeiriño que algún vai levar hoxe para casa. Primeiro premio, 3.000 euros, segundo premio, 1.500 euros e terceiro premio, 1.000 euros. Teño que dicir que as mencións de honra non levan ningunha aportación económica. E para abrir este acto, voulle dar paso, neste caso, á Directora Xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado da Consellería de Política Social. Por favor, Cecilia, un aplauso para ela. Moi ben, Rubén, pois moitas gracias, autoridades, compañeiros e compañeiras, premiados e premiadas e familias. Moi boas tardes e, como ben decía Rubén, benvidos a unha nova edición desta gala de entrega de premios Xuventude Crea 2017. Permitídeme que me dirixa directamente aos premiados e ás premiadas, que realmente son os protagonistas deste acto. E, ademais, como non podería ser de outra maneira, quería agradecerlles moito a súa participación. Xa volo dixen, creo que a todos e a todas, ao longo das finais que desenvolvemos neste mes de novembro, pero quixera reiteralo. Moitas gracias pola vosa participación e moitas gracias tamén pola vosa xenerosidade por compartir con todos nos a vosa creatividade e, como non, o voso talento. Decirvos que nestos premios vos preceden, evidentemente, outros mozos e mozas ao longo destos estos anos e entre eles se atopan pois premios nacionais de moda, premios nacionais de poesía. Eu, como mínimo, vos desexo os mesmos éxitos que a eles, porque, evidentemente, os vosos éxitos serán os de toda Galicia. Moi boas tardes e moitas gracias. Gracias, Cecilia. Ben, a dinámica do acto vai ser moi sinxela. Imos traballar nestas 12 disciplinas. Eu vou a nomear a disciplina e direi as verbas de un referente galego ou galega que este triunfando ou que triunfara nesa disciplina. Unha vez que digo esas verbas, no video walk vai a salir pois as imágenes desa especialidade. E a autoridade que mande subir ven para aquí. Porque aquí sale algo bonito e aquí salen as tuberías. Entonces, para a foto, preferimos que salga o fotocol, que está maravilloso. Entonces, a autoridade ponse aquí e os premiados, cando suben arriba, quedan arriba ao recibir o premio, porque despois temos que ter unha foto de grupo para que a avoa, a tía ou aqueles que non viñeron despois nos disfruten polas redes sociales. Ben, eu quería dicirvos outra cousa. Escoitando as palabras de Cecilia,
os verdadeiros protagonistas sodes todos e todas as que creastes. E eu considérome unha persoa que está moi próxima a todas as persoas que hoxe aquí nos presentades os vosos proxectos, porque cando escoitamos a frase hai que facer é boa, pero cando escoitamos a frase hai que crear é magnífica, porque alguén que crea non crea solo para el ou para ela, crea para unha sociedade, e para a nosa sociedade, Galicia, que tan necesario nos parece. Ben, vamos ca primeira especialidade, é a especialidade de moda. O outro día, cando vin isto, chamei a Roberto Berino e dixenlle: Roberto, dime unhas frases aí que te vou a poñer aí de exemplo de creador non só do mundo da moda, sino a aposta que el tamén fai por o rural. E díxome el: non hai mellor enerxía que cando unha persoa se sinte ben consigo mesma e cree que o que leva vestido lle fai xustiza. Por favor, o vídeo desta especialidade. Xuventude Crea 2017. Moda. A nivel personal é un recoñecemento ao esforzo que normalmente se queda na casa, que se queda dentro dun ou entre os que te coñecen. Entonces, é un ánimo seguir, vale, estou no camiño, teño moito por diante, teño moito por aprender, pero é un bo camiño. Por favor, o vicepresidente do Parlamento de Galicia, don Diego Calvo Pouso, que suba arriba, e vamos co terceiro premio. Tania González Campos, coa colección mudante, recolle o premio ela mesma. Por favor. Segundo premio, Iria Carrera Chapela, coa colección Not Your Baby, recolle o premio Antía Guillén García, membro do xurado. Primeiro premio, Talita Dumont, coa colección AMI, recolle o premio a súa tía Trinidad Sarmiento. Foto de grupo, sorriso, patata ou castaña mellor. Gracias. Forte aplauso para eles. Ben, vamos ca modalidade de grafiti. O outro día li na prensa un titular que decía: el artista que convierte a las abuelas gallegas en superheroínas. E dixen eu, iso non fai falta ser artista, porque as aboas galegas xa son superheroínas. Pero é que o titular seguía e dicía superheroínas de 15 metros. Era un grafiteiro. El chámase Joseba Muruzábal, o nombre non é moi galego, e el di: é un feito que o minifundio galego é cousa de mulleres, e isto é determinante para que esa mentalidade de traballo dea unha forza para executar o grafiti dunha forma paranormal. O vídeo do grafiti. Xuventude Crea 2017. Grafiti. El graffiti me llama mucho la atención porque está en cualquier parte y lo puede ver todo el mundo. No está en un museo, no está en una tienda, no está en una habitación, está en la vía pública y todo el mundo lo puede ver, lo puede disfrutar y puede opinar. Está en la vida de la gente. Por favor, que suba ao escenario o vicepresidente da Comisión Quinta do Parlamento de Galicia, Miguel Ángel Tellado Filgueira. Mención nesta categoría, temos mención especial, e é para Iria Fafián Alonso coa obra Un sorriso. Recolle o premio a Mabel González Troncoso, membro do xurado.
Víctor Incio del Río, coa obra Letra, recolle o premio Pilar Lorenzo Vilar da Dirección Xeral de Xuventude. Terceiro premio, Miguel Aurelio Cajaraville Mosquera, coa obra Encaixado, recolle o premio El Mesmo. Segundo premio, Aldara Rodríguez Patiño, coa obra Entre Realidade e Fantasía, recolle o premio Alonso de la Cantera Álvarez, membro do xurado. E o primeiro premio é para Brais Rodríguez Trigo, coa obra Verde Luz, recolle o premio El Mesmo. Foto de grupo. Moitas gracias. Vamos agora coa música. A música é importante nas nosas vidas, nos recorda momentos tristes, momentos alegres, persoas que están, que non están. Hai unha grande da música galega, que é Guadi Galego, e nunha das súas cancións matriarcas, dinos: nós aleitadoras, nós conquistadoras, brillantes activistas da vida cotiá, e nós que resistimos a séculos de forza, e nós as matriarcas dun país, dun tal Breogán. Por favor, vídeo da especialidade de música. Xuventude Crea 2017. Música. Como a mí somos xente nova que estamos comezando, teimando, traballando, e este tipo de concursos o que nos dan é un empurronciño, un veña, estálo facendo ben, sigue así, e é iso un pouco o que precisamos, non? Por favor, don Ovidio Rodeiro Tato, delegado territorial da Xunta de Galicia na Coruña, suba ao escenario. E como somos galegos e galegas, e nos gusta compartir, o terceiro premio ben compartido. Brotasol, cos temas Roda e Muda, recolle o premio El Mesmo, e Acdetón, cos temas Sons de Galiza e Top Secret, recolle o premio Big Sugar do colectivo 988, por favor. Vamos, vamos. O segundo premio ben compartido tamén, Dioibo, cos temas Ao lonxe e Terra esquecida, recolle o premio Jacobo Mouriño Almeida, compoñente do grupo. Postal cos temas Tell My Lies e Voltarei, recollen o premio eles mesmos tamén. Non esperedes a que diga os nomes, xa ides subindo. E o primeiro premio, que tamén ben compartido, Aida Blanco, cos temas A primeira vez e Vuela, recolle o premio a súa nai, Ana María do Rego Taín. O primeiro premio tamén é para MJ Pérez, cos temas Casandra e Sempre, recolle o premio ela mesma. Compartido, veu esta modalidade. Foto de grupo, sorrisos. Forte aplauso para eles, gracias. Fai un tempo coñecín a un rapaz que vos recomendo seguir, a él e a súa familia, que están nas redes sociales como TV Familia Vázquez. Este rapaz é sordo, a súa nai é sorda e o seu pai tamén é sordo. Díxome que tiña dous obxectivos, ou caer, quedar na casa cerrado, ou facer máis de 2 carreiras como xa ten feitas, e aparte vi unha mai que era unha boa actriz.
e dixo, mamá, tes que ser actriz. E o pai que era un bo contador de historias, a carón da lareira, como somos todos os galegos e galegas. Entón empezaron a contar historias pola rede a través da videocreación. Vos recomendo seguir TV Familia Vázquez. A través da súa discapacidade consiguen facernos soñar e facernos sentir novas experiencias. El di, mamá sempre foi boa actriz, papá un gran contador de historias, eu tiña que plasmar todo iso. Vamos a ver o vídeo de videocreación. Xuventude Crea 2017. Videocreación. Chea de xente, chea de ninguén, seguindo o camiño que me foi trazado. Ben, invito a subir a este escenario o secretario xeral do Instituto Galego de Promoción Económica, don Pablo Casal, por favor. Ben, o terceiro premio é para Alba Rodríguez Villar coa obra Alborada. O segundo premio é para Gabriel Vázquez Fernández coa obra Lique Nali. Recolle o premio el mesmo. Alba tamén recolle o premio ela mesma. E o primeiro premio é para María de las Nieves Iglesias Rodríguez coa obra Na Realidade. Recolle o premio ela mesma. Moitas gracias. E vamos ca poesía. Se hai alguén grande... Gracias. Se hai alguén grande, esa foi a grandísima Rosalía de Castro, que dicía: ferve a sangue xuvenil, exáltase cheo de alento o corazón e audaz o louco pensamento soña e cree que o home é igual cos deuses inmortal. Por favor, vídeo da poesía. Xuventude Crea 2017. Poesía. Invito a subir ao escenario o secretario xeral de Cultura da Consellería de Cultura, Educación e Ordenación Universitario, Anxo Lourencia Suárez. E os premiados en poesía, o terceiro premio ben compartido, Nuria Mosqueira Varela, coa obra Anguías, recolle o premio a súa nai Conchi Varela. Tamara Andrés Padín, coa obra A lingua secreta dos nenos franceses, recolle o premio Pilar Tamerón Montesinos, membro do xurado. O segundo premio é para Arancha Nogueira coa obra Romaría, recolle o premio ela mesma. Primeiro premio para Sonia Martínez López coa obra O Aveiro, recolle o premio ela mesma. Moitas gracias. Gracias, Anxo. Vamos agora co relato breve. Emma Pedreira, unha gran creadora de microrelatos, di: as galegas levamos a retranca na cana do oso desde a prehistoria. Vídeo do relato breve, por favor. Xuventude Crea 2017. Relato breve.
E agora vamos co terceiro premio, que é para Cándido Paniagua Pousa, coa obra Fado 0103. Recolle o premio el mesmo. E sube Valentín García. É que dos amigos sempre nos olvidamos, Valentín, disculpa. Valentín García, director xeral de Política Lingüística. O segundo premio é para Hugo Lozano Hermida, coa obra O visitante nunca marcha só. E o primeiro premio é para Brais Lamela Gómez, coa obra Ángelus Novus. Recolle o premio o seu pai, Brais Lamela Onega. Moitas gracias. Perdona, Valentín, director xeral de Política Lingüística. Gracias. Ben, agora, quero que se poñan, imos ir cunha actuación musical, pero mentres preparan o escenario, quero que se, dádeme un micro de man, por favor, quero que se poñan de pé todas aquelas nais, tías, aboas ou demais que lle dan os caldiños e o cariño a eses creadores. Poñedevos de pé a todas esas nais, aboas, tías, hai que poñerse de pé, mira como as hai. Forte aplauso para elas, por favor. Forte aplauso para elas. Estou seguro que hai algunha máis, pero dice, eu non me levanto. No, seguide de pé, seguide. Sí. Seguide de pé. Elas son as protagonistas de cando esa soidade, eses nervios, esa falta de iniciativa a veces que nos falta aos emprendedores, aos creadores, pois son as que nos mimades. Por eso vos queremos dar as gracias. E porque ese cariño que nos facedes sentir é un amor incondicional. Porque moitas veces na sociedade temos que educar a intentar. Porque os que fallan e can non son fracasados. Intentaron, os fracasados son aqueles que non crean e ao non crear non conseguimos as cousas. Polo tanto, como quero falar con algunha de vos, como ben dicía a canción de Matriarcas, quero que me digades todas de vos a voz viva unha palabra ca que creastes eses creadores ou creadoras. Unha palabra. E transmitiches amor, enerxía, sinceridade. Entón, cada unha me ides decir unha palabra. Amor, creativa, voluntad, confianza, alegría. Os políticos tamén lle vamos pedir unha palabra. Ilusión, traballo, forza, constancia, compromiso, esforzo, ilusión, máis ilusión, disciplina. Mucha más ilusión. Un fuerte aplauso, por favor. Moita dedicación. Constancia. Dedicación. ¿Cómo? Podes. Eso é Galicia. Forte aplauso para todas e todas vos. Fáltame unha. Sabes o que lle dicen antes a Valentín? Que sempre me olvido dos amigos. E tú xa eres amiga. Perdona por olvidarme de ti. Como te chamas? Paloma. Paloma, dime o último broche de ouro. Ética. Ética. Forte aplauso, por favor. Con todas esas verbas vou vos dar paso a MJ, unha muller con pedigree, e non é pedigree porque cante, é porque toque ben a guitarra, porque é de Arzúa. Forte aplauso para ela. Este tema chámase Casandra. Hoxe quero cantar baixo un ceo distinto, onde respire ben, onde me sinta ben, e non penso calar, guíame o meu instinto. Quero sentirme ben, quero sentirme ben, quero sentirme ben.
Quero sentirme ben, só quero sentirme ben, ou non penso volver. Queren verme fuxir e darme por vencida. Non veño a contentar, mas non penso calar. Palabras xordas son para persoas tan necias que non queren oír, que non saben oír, que non queren oír, non nos queren oír. Rompe o silencio que hai moito por facer e eu sigo loitando, alzando o meu berro, e en que quede sen voz non ceso o meu empeño. Mais ás veces canso, afunden os meus versos. De que serve falar cando ninguén dá credo? Pero sigo en pé, non me deixo vencer. Absurdo dos que non queren comer nin deixan comer e fan que custe respirar neste ambiente envenenado. Abre esa fiestra que quero ver o mar, que quero respirar, que quero respirar un aire limpo que o meu ser. Todos os meus pasos sinalan co dedo, sen nada que perder, tampouco nada temo. Faga o que faga, todo se cuestiona, eu sigo a camiñar, pois xa veño de volta. Basta de mentir, basta de mentir, basta de mentir, que non vos queda ben. Pablo González, un aplauso moi grande. Son MJ Pérez, moitas grazas. Gracias, moitas gracias. MJ Pérez e Pablo, gracias. Claro, pero sabedes o que? Que a min enseñaron a non facer diferencias. Entón, que se ten que levantar agora? Os papás, os abuelos, os tíos. Veña, váyanse pondo de pé, por favor. Vamos alá. Porque ahora eles que nos van decir todo que non debe ter un creador. Claro, hai moita envidia a veces, moitos celos, non o fagas, vas caer, onde vas? Ti estás louco. Sí, a creación é unha loucura cuerda, pero corda. Hola. Hola, envidia. Envidia, perfecto. Pero solo hai dous. Non te poña, non te sentes. Solo hai dous. Bueno, pois ides decir 5 entre os dous. Envidia. Vai a ser un partido entre Nadal e Djokovic. Envidia. Medo. Engreído. Engreído. Celos. Non pasa nada. Pois nada, non pasa nada. Un forte aplauso para eles. Todo eso fora dos emprendedores. Vale. Pois vamos agora. A cociña ten moita importancia en Galicia. O outro día, lendo un grande que é Juan Crujeiras, estrella Michelin, dixo: un bo cociñeiro é aquel que abre a cociña da súa casa e fai algo rico co que hai.
Son cero crítico cos compañeiros de profesión. Se algo non me gusta, calo. Vídeo da cociña, por favor. Convido a este escenario ao xerente do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar da Xunta de Galicia, don Perfecto Rodríguez Muiños. Moitas grazas. E o terceiro premio ben compartido é para Eva Correa Fontán, coa receita O mar nunha botella. Recolle o premio Chelo Méndez Mouzo, membro do xurado desta especialidade. Luís López Fernández, coa receita Figadallo. Recolle o premio Ángela Fernández Rey, da Dirección Xeral de Xuventude, por favor. O segundo premio é pa María José Losada Acero, coa receira Taco de aquí e de acolá. Recolle o premio a súa nai Maricruz Acero López. E o primeiro premio é para Andrés Díaz Pérez, coa receita costelas de porco celta agridoces con puré de castañas e queixo do cebreiro en emulsión de pementos de Padrón. Recolle o premio el mesmo. Foto. Perfecto. Moitísimas gracias. Saberedes, vamos agora ca especialidade de banda deseñada. Seguramente que moitos dos que estades aquí e moitas sabedes que o ano pasado un galego ganou o Óscar. A banda deseñada por unha curtametraxe, Nico Casal. O outro día chameino e dixenlle, Nico, vou a falar de banda deseñada e ti eres un rapaz de 20 e pouco anos xa un referente a nivel mundial. E el dixo, cando gañei o Óscar chamei a meus pais, estiven 15 minutos ao teléfono chorando, non éramos capaz de articular palabra, pero había energía, había esforzo, había ganas, había unha emotividade nos sollozos de meus pais. Toda a vida vira a gala dos Óscars por televisión. Aquela noite acabei dicindolle un hola retanqueiro a Julia Moore e ela respondeume cun hola tamén. Por favor, o vídeo da banda deseñada. Por favor, convido agora o director xeral de Inclusión Social da Consellería de Política Social, don Arturo Parrado Puente. Moitas gracias. O terceiro premio é para Uxía La Rosa Villanueva, coa obra O outro lado da auga. Recolle o premio o seu pai, José La Rosa Vila. Segundo premio para Zaida Novoa González, coa obra Noite Meiga. Recolle o premio ela mesma. E o primeiro premio é para Beatriz Rodríguez Gregores, coa obra Elipsis. Recolle o premio ela mesma. Foto de grupo. Acérquese para que non nos salgan aí. Perfecto. Seguimos. Vamos agora
Vamos agora co deseño de xoias. Saiban vostedes, un rapaz para seguir tamén, ten un canal en YouTube, é Pablo Cima de Vila, foi paralímpico, foi o primeiro galego en ganar unhas Paralimpiadas medalla de ouro, e el, fai pouquiño, Discovery Max, pois acaba de... Hai algunha xente que dice por aí así ca cara, de dedicarlle unha serie ao seu traballo de diseño de joias. O outro día chameino e díxome isto: se a primeira data da primeira xoia data de 7000 anos antes de Cristo, é suficiente motivo para que unha canle como Discovery Max aposte por un galego e por un programa de xoias, que carallo. Foi o que me escribiu no correo. Vamos agora co vídeo desta especialidade, por favor. Invito a subir a este escenario a directora xeral de Familia, Infancia e Dinamización Demográfica da Consellería de Política Social, don Amparo González Méndez. O terceiro premio é para Daniel Martínez González, coa colección Tañidos. Recolle o premio el mesmo. Xana Villalobos Salgado, coa colección Escornabois, recolle o premio ela mesma. Segundo premio, Sonia Fernández Gandasegui, coa colección Acción-Reacción, recolle o premio ela mesma. E primeiro premio, Eva Vaqueiro Gil, coa colección Cando a Marea Baixa, recolle o premio a súa nai Manuela Gil Rodal. Moitísimas gracias. Un gran fotógrafo galego chamado Xurxo Lobato dixo: "Cando miro, estou a encadrar e a buscar as mellores luces. Esta paixón vai unida á necesidade de comunicar, de utilizar a fotografía como unha maneira creativa de relacionarme cos demais." Esta é a sección de fotografía e vamos co vídeo de dita sección. Dou a benvida ao secretario xeral técnico da Consellería de Política Social, don Francisco Javier Abad. Nesta sección hai mención de honra. Antía Monroy Rivas coa obra Patton Limb, recolle o premio ela mesma, e Andrea Rodríguez López coa obra Ataraxia, recolle o premio María Vérez Escudero. O terceiro premio vai para Estefanía André Feijó, coa obra Fases dunha opresión, recolle o premio María Jesús López Cernadas da Dirección Xeral de Xuventude. O seguinte é, dentro deste premio, terceiro premio, Sergio Fernando Vilar Penas, coa obra Corazón de Garganta, recolle o premio a súa nai Ana Penas Taboada. O segundo premio é para María Vérez Escudero coa obra Por el amor de Dios, recolle o premio ela mesma.
E o primeiro premio é para Marta León Martínez, coa obra Utopía. Recolle o premio Francisco Javier León Vázquez. Moitas gracias a todos e a todas. E vamos cas artes plásticas. Cándido Pazo, que é un gran escultor, nesta especialidade entran escultura e pintura. El di, durante o breve tempo que transitamos pola vida, a realización de todo o que te emociona, penso que é o máis parecido á arte. Vamos co vídeo desta sección, por favor. Convido a subir ao escenario a directora xeral de Xuventude, Participación e Voluntariado da Consellería de Política Social, Cecilia Vázquez Suárez. Ben, aquí, nesta sección, temos mención de honra. Sara Pena Zamorano, coa obra Huída. Recolle o premio Ángela Fernández Rey, da Dirección Xeral. O terceiro premio ben compartido. Sara Piñeiro Fernández, coa obra El estereotipo, del artista. Recolle o premio a súa nai Irene Fernández Piñeiro. Tamén temos a Adrián Penido Núñez, coa obra Biblioteca de Artista. Recolle o premio El mesmo. Segundo premio, tamén ben compartido. Tania Vázquez Buján, coa obra A temporalidade. Recolle o premio Ela mesma. Jonathan Blanco Pensado, coa obra As curvas que a vida dá. E o primeiro premio para Gema López González, coa obra En la mesa de mi cuarto soy menos despreciable. Moitas gracias a todos e a todas. Ben, e agora vamos ca especialidade de teatro. Roberto Vidal Bolaño dicía: eu son un home maior cun sombreiro e bigote que de xeito absolutamente irresponsable persiste na estúpida teima de vivir por e para unha das profesións máis absurdas do mundo, sen embargo tamén máis grandiosas, o teatro. Vamos co vídeo desta especialidade, por favor. Ben, dou a benvida a este escenario ao conselleiro de Política Social, don José Manuel Rei Varela, que ele entregará os premios desta sección e despois dirános unhas verbas despois de entregalos. Vamos co terceiro premio desta especialidade. Escola de Teatro, Aula de Teatro da USC, coa obra Sonche Bicos. Recollen o premio eles mesmos. Segundo premio, Compañía Señora Supina, coa obra 5 mulleres que comen tortilla. Recolle o premio ela mesma. E o primeiro premio é
Pa Plácido Domingo, coa obra Non hai que ser unha casa para ter fantasmas. Recollen o premio eles mesmos. É que son moitos. Moi ben. Moitas gracias a todos e a todas. Señor conselleiro, por favor. Pois moi boas tardes a todos e a todas as autoridades que nos acompañan, os premiados, as súas familias e amigos. Benvidos e grazas por participar un ano máis nesta gala final do certame Xuventude Crea. Sodes a xuventude da nosa terra un dos colectivos máis importantes aos que diriximos os nosos esforzos. Sodes, sen dúbida, o principal activo de Galicia. Sodes o futuro da nosa economía, o vehículo de transmisión da nosa cultura e algo moi importante tamén, nun futuro seguramente, a esperanza da nosa demografía. Este acto é un homenaxe a todos vós, a maior manifestación das posibilidades creativas da xuventude galega. Estimular a xuventude e outorgarlle novas ferramentas para expresar capacidades e valores, novas capacidades e novos valores, que foi sempre a seña de identidade da xuventude, que foi quedando como herdanza para xeracións que veñen detrás. Esta é a tarefa da Xunta de Galicia. Poñer a vosa disposición, a disposición da xuventude, dos seus valores, das súas capacidades e das súas habilidades as plataformas que vos permitan expresala con plenitude. Nós non lle queremos decir á xuventude o que ten que facer. Nós queremos poñer os medios para que a xuventude se exprese libremente. E esta é unha demostración do que estades a facer. Hoxe estamos premiando os froitos dalgúns desos traballos en 12 especialidades. En cociña, en teatro, en artes plásticas, en fotografía, en música, en relato breve, en poesía, en videocreación, en banda deseñada, en grafite, en moda, en deseño de xoias. Sen dúbida, estos premios recollen, ademais dos valores dos que estaba falando antes, outras dúas características que me parecen e nos parecen moi importantes para conseguir superarnos na vida. Ser innovadores, a innovación é a base cada vez máis do noso crecemento, do crecemento dun país, pero tamén do crecemento das persoas e do crecemento da sociedade, e tamén o inconformismo. Sen inconformismo non somos capaces de innovar suficientemente e non somos capaces de plasmar as diferentes iniciativas que temos. Este é un exemplo de como se pode fomentar a participación. Ás veces o que se di é que a xente nova non participa. O que temos que ser, dende o Goberno de Galicia, dende a Xunta de Galicia, é de ofertar cousas que responden ás inquedanzas en 12 disciplinas como as que hoxe estamos premiando. E por iso, como conselleiro, é unha satisfacción dicir que este ano temos a maior participación neste certame dos últimos anos. Chegamos a 299 proxectos. Tiñamos que decir casi a 300, que queda mellor, pero 299 proxectos con máis de 375 mozos participantes. 58 proxectos máis que o ano anterior. Polo tanto, creemos que este certame ten futuro e que a xuventude tennos que enseñar os gobernos que ten moito que aportar e que temos que ser capaces de absorber todo ese coñecemento, toda esa innovación, toda esa capacidade de transformación da nosa terra. Defendemos, por riba de todo,
unha liberdade creativa que, como decía, enriquezca a Galicia. Apostamos polo desenvolvemento da xente nova, polo establecemento de vías de respaldo da súa creatividade, dos seus valores, habilidades e capacidades, apoiando os autores máis novos que comenzan o seu labor artístico e que desexamos que nesas labores artísticas, ademais do premio de hoxe, teñan novos premios, pero tamén novas satisfaccións para o futuro. Por iso remato como empecéi, remato agradecendo a participación de todos nesta gala, remato agradecendo a participación dos non premiados e, por suposto, agradecéndolle aos premiados estos premios que demostran que a xuventude de Galicia ten moito que decir, ten moito que aportar e, sobre todo, que a xuventude de Galicia é, ante todo, o noso futuro. Polo tanto, moito ánimo, moitas gracias e moi boas tardes a todos e a todas. Gracias. Gracias, sí. Ben, agora, moitas gracias, conselleiro. Vamos ir subindo todos os premiados, premiadas e as familias tamén, si queredes, e as autoridades, por favor, para sacar unha foto de equipo, todos xuntos. E mentre subides, vámoslo facer en silencio, si podedes, e vamos, mentre vos colocades, vou vos a ler unhas verbas. Crear e emprender, que dúas palabras tan ditas e moitas veces tan pouco levadas a cabo. O creador real é aquel louco cordo que ve onde outros só miran. O creador ou creadora é aquel ou aquela que se atreve a xogar co que outros non se atreven nin a tocar. Crear é sentir o bullicio da alma, das inquedanzas, das entrañas. Crear é plasmalo naquilo que nos sabe a Galicia. Moitas gracias a todos e a todas.